Eu son a Mariña Area e admiro Eunice Paiva por ser unha muller forte e intelixente que colocou a súa formación sempre ao servizo de causas sociais e porque perante unha vida injusta conseguiu criar outra para ela e para os seus fillos e fillas. Eu son Carme Saborido e a muller que eu admiro é Eva Rapdiva, ou Eva Cruzeiro, que tamén se chama así, e admíroa por ser pertencente á comunidade luso-angolana, por defender a igualdade e a xustiza social sempre no seu labor na Asamblea da República e tamén por ser unha muller forte dentro do mundo do rap. Eu son a Marta Xusto e admiro a Isabela Figueirido por ser unha das autoras máis importantes e por contribuir coa súa produción literaria a dar voz precisamente a aquelas persoas que non a teñen. Son Susana Álvarez e destacaría o papel de Odete Semedo polo seu compromiso coa educación da xuventude de Guinea-Bissau e máis por todo o traballo que realiza para a defesa da diversidade lingüística do seu país, onde o portugués é unha ferramenta estratégica para comunicar no espazo lusófono. Teresa e queremos compartillar convosco a figura de Teresa Matoso. Ela é unha investigadora e cientista angolana que, cos seus traballos, colabora a que mellore a saúde pública, desenvolvendo tratamentos e iniciativas que teñen un impacto directo na comunidade. E por iso que consideramos que é importante tela como referente no eido científico. Eu escollín a Flor Vela Espanca de Portugal para a época que lle tocou vivir. Era completamente adiantada á súa época, na súa forma de ver a vida, en todo o que escribiu e para min é unha fonte de inspiración. Convídovos tamén a coñecer a súa figura e a súa poesía. Para min, unha muller referente é a historiadora Ana Cabana, referente por darlles voz ás mulleres do rural, mas tamén por darlles o papel que elas sempre xogaron na construción da historia contemporánea galega, un papel de protagonistas, porque sen elas, sen as mulleres do rural, os tempos de hoxe serían ben diferentes.